Para calquera tarefa que se queira realizar necesítanse basicamente ferramentas, método Preparación técnica e psicolóxica. e un obxectivo claro. Ferramentas, eu. Método, morramen. Obxectivo, Lucía. Por exemplo, a bricolaxe caseira responde á ecuación ferramentas adecuadas máis método metódico igual a chapuza lograda. Ecuación? Ja, digo chego a ecuación. Marido máis bricolaxe igual a zapatilla. En medicina non se poden admitir as chapuzas. Imaginen que se van operar das amígdalas e lle fan uns implantes de silicona. Eu véxome ben, pero oes, se hai que facer unha reforma, faise. Unha man de pintura, un repasiño e zas, reformado. Como feito á medida. A medida de Lucía, claro. De medidas prefiro non falar. Eu non teño inconveniente ningún en que me midan. Para que pagar un fontaneiro, un electricista ou un pintor cando podes facer ti mesmo? Para que pagar unha muller cando podes facer... Non, esa non era a metáfora. No caso da medicina é mellor acudir a un profesional e asegurarse de que ese profesional o pode facer por el mesmo. Xa está. A metáfora era para que buscar fora o que podes ter na casa. Refirme a Lucía, claro. Para que vai buscar un tío fora cando me ten a min. Diredes vos, pero se Lucía pasa de ti. Direi eu, pero a vos quen carallo vos mandou metervos onde non vos chamaron? Quen sodes, A Gestapo? Preparar persoas? Non, non se pode cambiar unha persoa. Calquera persoa pode cambiar, donas e cabaleiros. Benvidos á bricolaxe persoal. Aprendan a repararse a vostedes mesmos. Estás seguro de que isto é un detector de mentiras? Segurísimo. A ver, Sebas, este é o teu traballo. Non sei por que teño que fochecar un aparato destes. Ademais, o que vai cobrar es ti. Fran, necesito probalo con alguén que minta. Xa, pero non hai aparato que detecte as miñas mentiras. Fran, este detecta o todo. Veña, Sebas, non hai detector de mentiras que me pille. Claro. Este é un detector de terceira xeración. Sí, claro que sí. Mira, queda todo registrado nesta pantalla. Coidado, Fran, porque se mentes, dache unha cambra aí. Moito cuidado, Veña. Preparado? Primeira pregunta. Cal é o teu nome? John Wayne. Non sentiches unha cambra ou algo? Non. Non. Pero esta máquina, está todo ben, non? Obviamente non. Debe ter algunha conexión escangallada, déxame ver. Diego, a ver o que faz, Tranquilo, que eu controlo. A ver. E aquí está. Non se tiña que ser o potenciómetro. Imos ir subir un pouquiño a voltaxe. Cuidado, non vayas frixir a Fran, como se fose unha pataca frixida. Listo. Veña. Minte. Pois... son xogador do Deportivo, matei a John Fitzgerald Kennedy e no descanso do partido escribín o Lazarillo de Tormes. Coñeces a zona? Proba comigo. Seguro? Seguro. Como vas a enganar ti un detector de mentiras? O que pasa é que este non funciona. Sí que funciona, Diego. Eu de ti tería cuidado, non xogaría coas cousas dos maiores. Listo. Xa verás como non vai iso. A ver. Chámome Robert Redford. Pillaute, Diego. Oes, Diego, estaba pensando que con tanta cambra igual era bo que fixera un seguro de vida. Pois sí, mira, é unha boa idea. Creo que teño os papéis aquí no maletín. Diego, ese seguro é bo? Home, por favor, Fran. É o mellor que hai no mercado. Es un fenómeno, Fran. Es capaz de enganar unha máquina, pero Diego non é capaz. Xa ves. Se Fran podeu tamén, pero fai preguntas nada de parvadas, preguntas serias. Aparece o demo e quere comprar a túa alma. A cambio de que ella venderías? Iso é unha pregunta seria? Sí. Pois non hai dúbida. A cambio da paz mundial. Que en serio? Vale. Me venderíalle a miña alma a cambio dunha tele. Unha tele, sí. Diego, a tua alma a cambio dunha tele. Que vai fina a maquiniña esta, A cambio dunha tele. Diego, como te pasas? Vale. Eu tamén. Non me noxo. Vender a miña alma a cambio dunha tele de pantalla plana. Se é de pantalla plana. Total, unha alma máis ou menos. Mira ti, claro que listo. Pantalla plana.
escaleiras que baixar e subir, 1001 días para descubrir. Sempre mellor ser contigo alrededor, xuntos no cuarto sen ascensor. Dime aonde encontrarás na igual que voy a pensar, contando as voltas que dá o corazón, xuntos no cuarto sen ascensor. Sebas, a carallada esta das imaxes tridimensionais funciona de verdade? Claro, pero telo que poñer ao revés, porque senón Fran non... Sebas, se non calas non me podo concentrar, vale? Isto xa é para nota, Mira, se algún día me cruzo con un tipo así, xurille amor eterno. Un tipo así, como... De que vai isto? É un test. Buscando o home perfecto. Exacto. Rapazas, vos non necesitades isto. O teu home perfecto debería de estar na porta de enfronte. E en canto o teu, xa sabemos que ten máis músculo que a outra cousa. Ai, mira, se te refires a Bruno, que saibas que era home perfecto. Sí. Non sendo porque era unha estrela do cine porno. Oh, que dis? Pero se iso é o mellor de Bruno. Ai, tiñalo que ver en Indiana Collons. E que outras cualidades debe ter o teu home perfecto? Digo por falar de algo, vamos. Pois están aquí todiñas, Mira, ten que ser un home con éxito, traballador. Tanto dentro como fora da casa. Un home culto, que sempre teña a punto un comentario acertado, enxeñoso e oportuno, que saiba falar de calquera tema, xeneroso. Ei, pero que tampouco ando tirando os cartos. Non, claro. Que valore a amizade, que respete os sentimentos alleos, que sexa sincero, que sexa detallista e capaz de sorprenderme todos os días. Ostras, iso non é un home, é un ovo kinder. Non tens nada mellor que facer? Non. Renunciaría a él a asistir en directo a unha final da Liga de Campións por acompañarte ao aniversario da túa vistía. E hai un si marcado. Por suposto. O meu home perfecto faría. Sí, él será perfecto e faría hoy, pero ti se faz isto es mala, malísimo. Eu esperaba que ti precisamente o entendeses. Veña, rapazas, non existen homes así. Iso son caralladas para adolescentes sobrehormonadas. Xa, ti és deses que pensan que o orgasmo feminino é un invento de Cosmopolitan. A niña, de ser un invento de alguén, o orgasmo feminino sería un invento meu. Veña, rapazas, eses test escriben nos bolseiros aburridos. Pero, por favor, non sexas ignorante. Estes test están elaborados por prestixiosos psicólogos despois de anos de estudo e traballo. E, por suposto, que cremos neles. Isto é unha ciencia. Exacta. Digo exacto. Ana, imos ao super, que se nos fai tarde. Ide ao super, a ver se ali atopades o voso home perfecto. Sí, na sección de embutidos. Ana. No. Sebas, isto dos test é unha carallada, non? Porque o meu home perfecto é un home culto, xeneroso, con éxito. Non existen homes así. Porque poñamos un exemplo real. Eu, por exemplo, eu son... un lacazán, túzaro, inoportuno e mangante. Quen che preguntou, Sebas? Eu son un lanana, un chonanana, un franana. Ah, Fran, pero esqueciches... Ana, teño que marchar para traballar. Cando pensas deixar o baño libre? Non podes ir ao outro. Que non podo ir ao outro, sabes que no outro non me inspiro. E teño cousas que facer, entendémonos. Non sei quen é máis insoportable. Se ti ou ese demo de lavabo que non para de pingar. Será que non pechas ben a villa. Que non, Diego, que está estragado. Xa che dixen onte que perdí auga, que había que chamar un fontaneiro. Que non podo con todo, Ana. A oficina, a Liga, a Copa do Rei, a Champions, agora o fontaneiro. Que non son unha máquina, Ana. Hoxe mesmo chamamos do seguro. Non podemos chamar o seguro. E por que non podemos chamaros do seguro? Porque fixéchelo seguro despois de que nos roubaran, verdade? Claro que temos seguro, o mellor seguro de fogar que se pode ter. Só hai un pequeno problemiña. Que por unha parvada así non podo dar parte. Que clase de xente sería? Unha xente intelixente, tal vez. Cariño, o seguro está para cousas de máis envergadura. Non podo manchar o meu expediente por un simple lavabo.
Oh, claro, o teu expediente. Iso, deixemos que a casa se inunde ata que morramos afogados, pero iso sí, co teu expediente impecable. Vale. Ti tranquila, que xa me encargo eu da mañá cando volva de traballar. No, nada de meter as galupas, digo, as mans no lavabo. Mellor chamamos un fontaneiro. Pero se isto non ten ciencia ninguna, que é unha pinguiña de nada. O mesmo dixeron os do Titanic. Sí, mamá. Vou asistir a unha operación real. Sí. Non me operan a min, non. Vou facer prácticas. Sí. Ai. Sí, claro que estou algo nervioso. Non, as prácticas só asisten os mellores expedientes de cada clase. Sí. Sí, claro que é unha sorte. Sí. Vale, da túa parte. Chao, má. Un bico de parte de miña nai, Lu. Para mí non é nada. Non. Así que meu cusmanciño chapón vai entrar nun quirófano. Sí, xa tiña ganas. E entrar nun quirófano non é tanta cousa. Eu xa entrei 2 veces. Unha polo da apendicite e outro polo da da outra non me acordo. E de que é a operación? Hai un caso de hemorroides e outro de corazón. E como somos 2 grupos, pois mañá botamos as sortes. Hemorroides ou corazón? Difícil decisión, non? Sebas, ten o 50% de probabilidades de conseguir a de corazón. Porque case todo na vida é un 50-50, non? Por exemplo, eu vou baixar fotocopiar estes apuntamentos e teño un 50% de probabilidades de que me atenda o empregado guapo. E outro 50% de que me atenda o baboso seborreico. É que teño exame de estatística. Oxalá que atenda o baboso seborreico. Que pensa, atopar o home perfecto na fotocopiadora? Que eu flipo. O meu home perfecto é un home culto. Non hai homes así, iso é ciencia ficción. Veña, Fran. Ei, non te obsesiones con iso, Ti, Lu, aí... Que ves carallo só de pensalo. Non, sí. Quen era o que lle gustaba a Lu cando traballaba no teléfono da Esperanza? Era eu. Non, perdoa, pero non eras ti, Eras ti finxindo ser outro. E ademais, por teléfono todos os gatos son pardos. Eu podo ser o que queira. Se quixese ser o home perfecto de Lu, sería oi, pero casa que non quero. Ah, non queres, Fran? Que estás intentando confundirme? Non. A ver... Detalles que esperas do teu home perfecto. Lévame o almorzo á cama todas as mañás. Iso é unha porcallada, pola cama feita un Cristo. Pero se houbese que levar o almorzo, pois mira, levaría hoy. Ah, pois as horas que tergues ti, mellor que lle leve la merenda, Fran? Boísimo. Convídame a cear todas as semanas a un restaurante diferente. Por suposto, sempre paga el. Pois mira ti que cousa. Se hai que pagar unha cea, págase. Pero tamén podía convidar ela, non? Ou non querían igualdade? Ai, mira, espera. Agora vai o peor. É alleo aos vicios, os impulsos irracionais. Nunca tomará unha decisión tirando unha moeda ao aire. Que quere dicir? Que a cagaches. Lu nunca se iría cun xogador. Ei, Sebas, o xogo é o xogo e non ten nada que ver con ser perfecto. Ai. Resposta incorrecta, Fran. Pasamos ao seguinte concursante. Non, un momentiño. Canto apostas a que en menos dunha semana me podo converter no home perfecto de Lu? Aposto. Pero mellor deixamos o da aposta, Vai ser o primeiro paso para converterme en Fran o perfecto. Eu máis ben diría en Fran. O tipo que perde o cu intentando ser o que non é, fai un ridículo espantoso. É un pouco longo. Queda ben, queda ben. Ala, marcho pro hospital. Xa sei, o que teño que facer é sorprendela. Por exemplo, limpando o piso. Carai, Fran, sorte e paz. É o libro de instruccións disto? Por favor, fixadevos no clan dos Bush. Alguén lles debeu dicir que non teñen idade para andar polo mundo vestidos de vaqueiros. Se as nosas vidas dependen de tipos como este, estamos apañados. Tranquilo, Fran. Paréceme que ninguna vida dependerá nunca de min. Que che pasa? Hoxe tiñas prácticas de cirurxía. Entrei no quirófano e cagueina. Case mato o paciente. Carallo. Que houbo complicacións? Sí. Desmaieime coa xiringa na man. Caí encima do paciente e
e case lle vomito na cavidade torácica. Sebas, non se vomita dentro dun paciente. Pero por que te desmaiaches, Sebas? O cirurxián confiou en min para facer a punción previa á colocación do marcapasos. Eu estaba moi nervioso, non sei, a presión, a responsabilidade... A ver, tranquilo, Sebas. Eu teña que picar a subclavia. A vea que queda por debaixo da clavícula. É moi cerca do pulmón. Entón sentí vertixe. Todo se volveu branco. Desmaiei enriba do paciente. Veña, Sebas, só foi un desmaio. Non! Se o cirurxián non me chega a quitar a xeringa da man, poderíalle causar un neumotórax, Fran, un neumotórax. Ou un neumotórax, Lucy. Iso é fatal pro estómago, non? Está claro que non son quen de asumir tanta responsabilidade. Non podo ser médico. Seviñas, non digas iso, Veña, Sebas, a medicina é hecha así. Teraste que enfrontar a problemas como este todos os días. Unhas veces salvarás a vida a alguén, e outras veces a perda dun paciente ha de deixar marcado. Non podo con tanta presión! Non podo ser médico! Non podo ser médico! Seviñas! Pobre, nin sequera se animou co meu comentario oportuno, acertado e enxeñoso, Vou canda el. Está claro que ten sentimentos alleos e que valor demasiado a nosa amizade como para velo así, Chao, Lucy. Sebas, amigo, espera! Hola, Seviñas? Está no cuarto reflexionando sobre o seu futuro. Xa. É a típica crise universitaria dos universitarios. Ti supone que non entenderás, claro. Espero que lle pase. E estas flores? Fran, o piso está limpo. E cheira ben. Fragrancia de flores silvestres. Estiven toda a tarde limpando. Ti limpando, por favor. Sexas quen sexas abandonou o corpo de Fran. En serio, Lucy. Non o fixen só, botoume unha man, Sebas. Como que Sebas? Pois eches a limpar a Sebas estando como está? É o mellor que podía facer para que esquecer que é un médico de merda. Médico de merda! Pobre, nin sequera limpando lle pasa, Eu vou seguir co meu. Que clase de aposta é esa? Que fastico o novo plan de estudos de empresariais? Estudar. Ti, estudar? Sí, Lucy. Acabouse a festa, a troula, as copas, as partidiñas... Este ano vou aprobar todos os cursos. Ei, Manel! Que tes por aí para ofrecerme? Unha partidiña das grandes, Que pena que xa non xogue, Si, deixei, no. Non estou bébedo, Manel. Tamén o deixei. E iso tampouco. Deixei no todo. Mira, xa te chamarei, que teño moito que estudar, Adeus. Vai en serio, Fran? E tanto? Pois enhoraboa. Grazas. Quen carallo lle pode gustar isto? Ai! É que... Ai, se me enganchou o pantalón. Ai. Alicates, tenaces, martelo, parafusos, arandelas, chave de carraca... Nin MacGyver, chico. Eu conformame cun fontaneiro. Tranquila, muller, que isto amaño eu cos ollos pechados. A última vez que fixeches bricolaxe cos ollos pechados, os estantes parecían tobogáns para libros. Anda, olle o manual de fontanería. Literatura para principiantes. Cada chintófano no seu sitio e listo. Vamos alá. A ver. Aquí está o intrínguis, A ver, esta arandela entra perfecta. Ai. A ver, unha voltiña máis, outra voltiña. Aí. Isto nada, isto sobra.
Isto tamén. Isto tamén. Listo. Aí estás ti, campeón. Ana! Xa está. Amañado. Ai, xa non fai barullo. E non pinga. Como amañaches? Foi unha reparación delicada, pero... Anda, se che levou menos dun minuto. Ana, o vos é breve. Xa. Xa sabía eu que non podía ser tan doado. Que non cunda o pánico. Que vas facer? Ai, muller de pouca fe. Vou coller as páxinas amarelas e chamar un fontaneiro. É un par de submarinistas. Ti non tiñas clase a primeira hora? Clase para qué? Cada vez que penso nun quirófano entran arrepíos. Xa, pero iso é normal, Sebas, porque esa operación ainda está moi recente. Para algún día terás que esquecer, non? Non. O que teño que esquecer é a cirurxía. Iso é o mellor que podes facer. Colle do día libre. Fai algo que che guste e xa verás como mañá estás mellor. Non, teño que esquecela para sempre. Pareceme que vou deixar a carreira, Lu. Como? Que vas deixar a carreira? Pero, Sebas, vas tirar todos estes anos pola borda. Que carallo anda ouveando destas horas? Que Sebas de que deixa a carreira? Non me extraña, é unha carreira moi sacrificada. Pero, por outra banda, ten moitas satisfaccións. Por exemplo, a satisfacción de axudarlle aos demais. Eu desmaio me riba dos demais. Ai, Sebas, pensa ben, Non che queda nada para acabar a carreira. E tes un expediente brillante. O expediente é o de menos. Eu sempre quixen ser médico, pero non teño madeira, Lu. Pero ti pensas que alguén como Napoleón, un anano como Napoleón, tiña madeira de emperador? E iso é certo. Ti és tan anano como Napoleón ou máis? Eu adoro a medicina. Ai, pois iso. Por iso, teño que deixala, porque a quero demasiado. Sebas, pensa nas consecuencias desta decisión. Abandonar o teu soño, volver a empezar. Explicarlle a Maruxa. Iso é certo, porque cando Maruxa o saiba, volves de cabeza para o quirófano. Pero de paciente. É a miña decisión, é a miña vida, E teño valor suficiente para contarlle a mamá. Ai. Non te poñas nervioso. O fontaneiro dixo que igual tardaba un pouco. Non podo botar toda a tarde esperando por ese chapuzas. Pero vai ver. Voulle pedir o libro de reclamacións. Coñezo os meus dereitos. Mira, aí o tes. Que? Abres e ti? Non vai ser mellor que vayas ti, que como me envenene... Xa! Boas tardes. Pase. Estábamos moi preocupados por vostede. Como non daba chegado, pensamos que igual lle pasara algo. Ok, mous, que hai que facer? A avaría está no baño pequeno. É o lavabo, perdauga. E o cano do lado tamén ten unha fuga. Váyalle botando unha ollada que enseguida den o meu amo. Diego, onde estás? O fontaneiro xa chegou, cariño. Vou! Pero onde vas así? Quero que ese tipo saiba que eu tamén entendo disto e que a mí non me mangonea, porque con estes tíos hai que ter un coidado. Que? Como ve a cousa? Por certo, se necesita unha chave do 8, teño aquí. Tome, o presuposto. Hai que picar. O O que? Están mal os canos, as villas, as xuntas das trócolas, etc. Hai que picar. Pero que ten pensado facer aí dentro? Con este presuposto podese reparar un oleoduto. É o que hai. Ai, sí. Pois aquí hai a porta. Ala. Correcto. Por ese prezo pago eu o curso de fontaneiro de CCC. Amaño o baño e ainda me sobra para un fin de semana en Sanxenxo. Vaya ladrón. Diego, tes que dar parto seguro. Antes morto. Isto amaño eu, a miña maneira. A túa maneira, tigre? Pois ou funciona a túa maneira ou probamos coa miña. Lucía, posme unha cervexa, por favor. Perdoa, pero estás sen saldo. Hora de recargar. Por suposto, Raúl. Eu son un home que paga as súas débedas. Cóbrame outra que convido á camareira. Grazas, Fran. Pero se non che importa, toma despois. É que estou coas patacas.
praxe sociopolítica do home do século XXI. Que fas ti lendo iso, Fran? E en que danzas persoais? Gústame a praxe política social. Praxe sociopolítica. Sí, tanto monta... Por favor, este postulado non é máis que un burdo intento de aproximación. As teorías que Zans Pacantáker e Bilmanson xa apuntaron no século XIX. Lucía, colle as páxinas amarelas e busca exorcistas. Boa idea, xa pensei eu. Pero non está posuído. Ah, pensades que a socioloxía é cousa de broma? Non para nada. Desculpad un momentiño. Manel, xa che dixen que non podo ir a esa partida. Xa te explicarei despois. Mira, Manel, non penso ir a esa partidiña e punto, vale? É sorprendente, Fran. Sei que había un ser humano gochado en ti. Unha praxe de ser humano. Francisco, sabe o conto de Pedro e o Lobo? Sí, claro. O do rapaz que facía bromas con que viña o lobo, e cando veu o lobo de verdade ninguén o creu. Sí, claro. Ah, é unha desas metáforas túas. Eu son Pedro. Non. Lucía, é o lobo. Hola, nano. Teño a Lucía obnubilada. Obnubilada? É unha palabra nova que aprendín hoxe. Teño moitas dúbidas, Fran. Non te preocupes, todo vai sobre rodas. Sobre a miña vocación. Adeus, ó vello Fran. Son un novo Fran. Adeus, aquel Fran encantador, entrañable, estafador. Necesito un traballo sen responsabilidades. E que vas facer? Poñerte a palillar? Non. Farei punto de cruz. Aprendín de pequeno con miña nai. A ver, Sebas, ti non te das de conta porque estás en estado de shock, pero estás dicindo unha cantidade de parvadas impresionantes, Así que non tomes ningunha decisión ata que non volvas a estar ben, Ata que non volvas a estar. Café, torradas, manteiga, marmelada, froita... Creo que está todo. Bos días. Bos días. Esperas a alguén? Debes esperar a selección española de fútbol, polo menos. A feminina, claro. Non. Quero dicir que non, que isto é para ti. Ben, come. O almorzo é o detalle máis importante de todo o día, Moitas grazas, Fran. Nada. Comerei o que poida. Hoxe estás moi guapa. Mira, Fran, se o que queres é pedirme cartos, vas dado. Non che vou pedir cartos. O único que che pediría é un pouco de confianza. Perdoa, Fran. Mira, teño un pouco de presa porque quedei cunha amiga dentro de 10 minutos. Tempo suficiente como para que acabe o almorzo, Sí. Vouche polo zume, Con que amiga quedaches? Unha compañeira da facultade. Ah, que interesante. Conta. Interésache? Sí, claro. Pois esta camiseta regalou ela. Ah, que bonita, ¿no? Merda, Fran. Perdoa. Non pasa nada. Perdoa. Non, deixa-o. Oh. Voume cambiar. Merda. Cagueina de todo. Bos días, Fran. Bos días. Oe, non che parece que gañamos moitos pazos e poñemos as lacenas da cociña, pois, por aquí, por exemplo? A ver, Sebas, a quen carallo lle importa se as lacenas gañan ou perden espazo? Alguén que estude decoración de interiores. Non. Sí. Sebas, non fagas tolerías. Que tolería? Apunteime a un curso de decoración de interiores. Ah, genial, este piso falle falta un cambio. Que tolería é esa? O deseño está de moda, é unha profesión con moito futuro. A ver, Sebas, ti estás seguro de que te queres dedicar a iso? Non. Pero eu nunca estou seguro de nada. Marcho pro curso de preparación. Espera, marcho contigo que tamén teño que irme. Teño que deixar isto. Deixa, xa cho logo eu. É o menos que podo facer. Moitas grazas, Fran. De nada. Que carallo faz, Sebas? Queres que che mire a ti outra cousa? Merda, isto dá voltas. Espero que sexa normal. Hola, cariño.
Que tal vai iso? Pois, ir vai. Tes unha viña na man. Sí. Iso non pode ser nada bo. Nada bo. Non te asustes, cariño. Esta é unha reparación, diríamos, de alta fontanería. Exixe tenacidade, tempo, paciencia... Exixe a villa no seu sitio, Diego. E o seu sitio é o lavabo. Como empeces con exixencias e con presas, eu deixo. Non, vale, sigue. Non, deixo, xa está. Que sigas, Diego. Vai ser mellor que o deixa, niña. Que pasa? Que agora non sabes como a mañana todo desfeita, MacGyver? Por suposto que sei. Coñezo o procedimento sistemática e empíricamente. Pois que se vexa e repara o baño dunha vez. Sabes que? Que vou reparar o baño, diga lo que digas. Co teu permiso teño que seguir. Vale. Vou outro baño que me estou... Non. Que pasa? Que non podes usar outro baño. Hai un problema, digamos, xeral en toda a instalación de fontanería. Sí. Diego. Non funcionan nin as cisternas, nin as villas, nin as duchas, nin a lavadora, nin o lavaprato, nin nada que leva auga, pero é temporal. Diríamos que non quero entrar en tecnicismos, Ana. O caso é que é necesario que non funcione nada para que finalmente todo volva a funcionar. Paz interior. Tren que me leva pola beira do miño, me leva cara ao meu destiño. Oi, Fran, sabes o que se me acaba de ocorrer? Que podo poñer estereogramas deses nas paredes das casas que decore. A que boa idea. Hola, rapaces. Lamento, pero teño que usar o vosso baño. Pasa, non sexas tímida, Ana, cuidado que está todo limpo, levanta a tapa do váter e apunta ben. Hola. Hola. Que tal che foi coa tua amiga? Moi ben. Pero estou mallada, A verdade é que dá gusto estar recendo limpo que hai últimamente no piso. Muller, non é para tanto. Só pasei unha fregona. Sen comentarios. Que maravilla de piso, rapaces. Así da gusto, Que faz aquí, Ana? Usar o noso baño. Pero xa lle dixen que deixara todo limpo, En serio, abre las villas e sai auga, pecha las villas e deixa de sair auga. Que maravilla de piso, sí, señor. Que fixo Diego desta vez? Estragouse o lavabo e puxose a mañalo porque non quere chamar o seguro. Diego fedellando nas tuberías. Aterrador, non si? Pero conste que ten o seu mérito, porque antes non funcionaba o lavabo e agora non funciona nada. A niña, mira un momentiño. Teño aquí o teléfono do Ñapas, que se queres hache deixar o baño do trinque por un prezo bastante razoable. Maila, a túa comisionciña, claro. Muller, non, nada de comisionciñas. Para os amigos é gratis. Chama a este teléfono e dentro de media hora lo ter todo amañado, Non sei por qué, pero sendo unha idea túa dame un medo bastante razoable. Muller, se queres tamén che podo conseguir ouriñais a metade de prezo. Ai, decidido, chao. Con Fran Torres, solucione e aforre. Falando de solucións, xa debe estar amañado o teu problema coa roupa. Acabou a lavadora. La lavadora, Fran? Sí. Mira, aquí está a túa camiseta. Tachán. Tachán. Fran, a próxima vez pregunta, por favor. Non sei, igual se fago a dieta de alcachofa. Merda de camiseta, merda de mundo, merda de armonía, merda de todo. O ben que a todo. Necesito un plan B. Necesito pasta. Non. Veña, Seba, si, necesito pasta. Pero non a miña, non. Levo 3 semanas sen traballar e ainda teño que pagar o curso de decoración. Alberte, hola, son Fran. Mira, é que teño un colega que traballa para un laboratorio probando cousas desas que ninguén quere probar. Ti sabes de algo? Oh, perfecto. Grazas, Alberte. Xa está, xa tes traballo. Vas probar un chaleco salvavidas en alta mar. Paganche 60 euros. 60 euros? Grazas, Fran. De nada, eu son xa así. Deixasme 60 euros? Claro. Hola, tía. Son amigo de Fran.
Pero vostede outra vez. Hola, niña, chegou xa... Ei, Susueiro, como andas? Todo correcto, a toda presión. Alégrome, pórtate ben coa miña amiga. É boa xente, hache facer un traballo de cine, ou de televisión, ou se caza un documental. Non, se xa coñezo, si, fai uns presupostos tipo Hollywood. Ei, Susueiro, pórtate ben coa miña amiga que me debes unha e falle bo prezo, Xa está, se tes algún problema, a subir. Grazas, Fran. De todos os xeitos voume encomendar tamén a Virxe da Roca, a San Xosé Obreiro e a Nosa Señora dos Remedios. Ai, mi madriña. Pero quen lle fixo este Cristo? O meu home. Pois ou cambia de home ou cambia de baño. De baño. Mellor cambio de baño. Eu se quere polo mesmo prezo. Xa está. Un traballo fino, fino, fino. Rápido, 3 horiñas e media de nada. Como se me pasou o tempo? Tome, factura. A ver, temos a reparación do lavabo, da chave de paso, máis 4 horas de traballo. Ah, claro, incluídos os desplazamentos. Arredemo, que lle bota vostede o coche? Gasolina ou Vega Sicilia? Seguimos, total inicial... E ata aquí chegamos. Pero isto, retoques na bañeira, ducha, cisterna, reparación de tubos e desfeitas varias... Etcétera. E o total, 240 euros. É por ser amiga de Fran. Bueno, é porque vostede está... A mandar, señora. Aviso á clienta que o seu home non faga reparacións pola súa conta porque ese vapón non ten nin idea. Sebas, non te preocupes polos cartos. Xa os gastei todos. Non penses mal, foi no regalo de Lucía. Comprei unha camiseta guai. Sebas, que che pasa? Nada. Estou acabado, non sei cara onde vai o meu futuro. O curso de decoración está sendo un fracaso. Esquezo da decoración, é demasiado afeminado, incluso para ti. Sebas, se es gay non pasa nada. Nós estamos aquí para apoiarte. Claro. Quero dicir que se queres ser decorador, pois adiante. Que non é unha profesión afeminada, parvo do carallo. Polo visto, o deseño de interiores non é o meu. Pero a mí que alguén me explique que ten de malo poñer timbres en todos os cuartos da casa. Que? É que me decides de poñer soportes pro televisor en todos os dormitorios. É moi práctico, Que? Non vos gusta a idea? Si, Sebas, a min gustame para un hospital. Porque iso é o que debuxabas, un hospital. Deseñabas subconscientemente un hospital porque ese é o teu verdadeiro lugar. A ver, ti recordas cando éramos meniños, non? Que ti sempre querías xogar aos médicos. Todos queríamos xogar aos médicos. Sí, pero todos emitíades un diagnóstico, facíades informes e tirabades de vademecum para receitar. Carallo, Sebas, ti eras unha auténtica profesional, Sí, é certo. Sempre quixen ser médico. Pero non podo, non dou soportado a presión. Uns valen e outros non. Como aos pementos de Padrón. Eu son dos que non. Ei, Sebas, Seviñas. Fran, temos que facer algo para animalo. Un striptease. Non é o momento, Lucy. Algo para animalo a que siga con medicina, imbécil. Ou un striptease de enfermeiras. Non, esqueceo, era unha broma. Xa pensarei un algo. Hola. Sorpresa. É isto? É un detalle. Xa sabes, de detallismo. Pero non tiñas por que molestarte, home. Si, era para compensarte por estragarche a outra. Fran, é chulísima. Esta marca é carísima. Onde sacaches os cartos? Meus. De Sebas? Tanto monta...
Pois sí, da igual. Vou na estrear esta noite. Ah, que ben, onde imos? Imos? Ti non sei. Eu sair da quenda desta noite quedei con compañeiras da facultade. Imos por aí de ligue. Como que de ligue? De ligue como... Por qué? Para buscar un tío. Como que un tío? Pero ti en que mundo vives? Como que buscar un tío se estou eu aquí... Estou aquí desexando facerche comida e alugar unha peli e... Fran, últimamente estás dun riquiño. Hai que foderse. Tu a curmá ten o home perfecto diante dos fociños e ni siquiera se dá conta. Non lle gustas, Fran, punto redondo. Así a vida que che deixa querer, pero non che deixa ter. Pois debería de gustarlle, ou se non é que algo está mal dentro da súa cabeza. Ou igual marcou as casiñas que non eran no test. Cambiar non vale para nada, non vale nunca. Queres redecorar a tua vida, pero non vales para redecorar nada. Por dentro segue sendo igual, o mesmo páncreas, a mesma vesícula, o mesmo fígado. Pois igual tes razón. Plan B en acción. Merda de vida. Manel, son eu. Segue en pé o da timba. Canto dis que podemos sacar por barba? Ali estarei. Ala, a tomar todo polo cu. Iso, a tomalo todo polo esfínter anal. Sebas, mira, gústache. Que máis dá se me gusta ou se non? Se sempre me equivoco. Seviñas. Seviñas? Oh, carallo. Ai, pobre, está fatal. Ti non tes un plan para axudalo? Si, teño un plan. Pois entón, hai que poñelo en práctica xa. Hola. ¿Hay alguien na casa? Hola, cariño. Hola. ¿Qué tal? Nada, tomando unha duchiña. Moi ben. Tomando unha ducha. No noso baño. Amañeino eu, xa ves? É certo. Abre las villas e sai auga, como en Europa. Como fixeches? Seguindo as indicacións do libro. Vou poñelo camisón. ¡Ja! Indicacións. O lavabo segue perdendo. Unha pinguiña de cando en vez, pero o segue perdendo. Isto é unha chapuza de reparación. Non está mal para facerla a ti, pero segue sendo unha chapuza. Que? Nada, que xo amaño eu, como sempre. A ver. Isto, así un par de voltiñas. Isto vai así. Outro par de voltiñas. Non che digo eu. Aquí volven sobre as pezas. Fora. Ui, isto empeza a perder máis auga da que... Merda! Diego, ven. Temos que celebrar que xa temos o baño reparado. Xa vou, cariño! Teño que pechar a chave de paso. Que dis, Diego? Que agora che dou un repaso. A ver, imos repasar o plan outra vez, para que me quede ben claro. Di que vas facer? Eu voume poñer a comer cacahuetes. Entón fago que me atragou. E Sebas salvarame a vida co carallada esa que fan os médicos, o da manobra de Heimlich. Heimlich. Vale, o que ti queiras. O caso é que Sebas salvarame a vida, entenderá co seu a medicina e volverá para a facultade. Vale, para ser unha idea túa non está nada mal. Vou comer un destes cacahuetes que ten unha pinta de estar saborosísimo e, ademais, grandísimo. Que che pasa, Fran? Fran, que che pasa? Fran, estás ben? Fran, Sebas, fai algo, non ves que vai a corar? Sebas, axuda! Un médico, por favor, avisen un médico, xa Que digo Sebas, ti é o único médico que hai aquí no Boulevard. Mira, a vida de Fran depende de ti. Que fago? Non sei. Non sei. A manobra de Heimlich. Consiste en apertar o diafragma ata que o Sebas! Así. O cacahuete non saiu expulsado. Hai que practicar unha tracotomía de urxencia. Un coitelo, por favor, un coitelo. Un coitelo. Non, Menedes, non. Grazas. Non.
Non tiñas nada na gorxa, verdade? Sí. Sebas, non te enfades, que nós só queríamos que te deses conta de que... De que? De que sodes moi malos actores. Ei, que por lo menos intentamos, Pois seguide practicando. E deixa de facer o parvo, Fran? Fran, estás ben? Fran, Sebas, que desta vez vai en serio. Sebas! Sebas, axúdao! Que desta vez vai en serio! Non, Sebas, por favor! non, que é unha bromiña das súas. Fran? Fran! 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 Ei, Fran, tranquilo, espera, amigo! Estás ben? Grazas, Sebas. Se non chegase por ti, desta non me libro, De nada. Sorte de ter un médico na sala, Sí. A verdade é que non se lle dá nada malo da manobra de Heimlich. E non Heimloch. Bo, a manobra de Heimlich non ten misterios para min, Calquera estudante de medicina sabe facer. Sí, pero ti é o único estudante de medicina que hai aquí. Ai, é certo. Pois sabedes que teño outra manobra. A que eu chamo manobra Sebas of Heiselfriends. Sebas. É unha manobra que consiste en facer unha pequena incisión no paciente. E despois desa pequena incisión no paciente, xa cando parece que xa non... Pois, entón aí... Hola. Hola. Que? Ligaches moito coa camiseta que che regalei? Non hai queixa. E ti tamén saíches, non? Non, eu fun á casa dun amigo. Pois pedes a tabaco e alcohol, igualiño que cando ves dunha timba. Fuches a esa partida? E ti que máis se ten? Nada. Ademais, estou afeita que me decepciones, Que? Desplumaches a eses pobres idiotas? Idiotas pode, pero de pobres non tiñan nada, aseguro cho. Voume deitar. Sí, ti deítate. Como faz sempre, cando as cousas se poñen feas. Mira, bonitiña. Ei, que vos pasa? Que Fran xa non é o novo Fran. Volve ser o mesmo mangante de pouca monta que foi sempre. Muller de pouca monta tampouco, porque ás veces quito uns cartos... Sebas! Vale. Que pena, Fran, que pena. Cando de verdade queiras cambiar, pois a ser demasiado tarde. Está cabreada, Tanto me ten, xa non estou namorado dela. Ah, non? Non, acabo de decidir que non estou. Pero, Fran, ti non podes decidir estar ou non estar. Pero ti estás... Non, non estou. O que estou é buscando a maneira de odiala, porque necesito odiala. Pois non sei. Ai, sí, imagina que Cruella de Vil facendo abrigos cos pobres cachorros de Dálmata. Ai. A mí funciona. Pero ten que ser unha persoa que odies moito, Alguén a quen odie. Sí, imagina a persoa máis odiosa do mundo. Pois a cara de Lu e ala a odiar. Vou facer un pis. Ei, pensar en algo que odio... Iso pode funcionar. Atrapado estoy, las tuas garras te
Buah, tes mala cara. Fran, que... O donte... Recoñezo que igual fun algo dura demais, pero merecíalo. Merda, por que será tan encantadora? Sí. Hola, Seviñas. Hola, mamá. Que tal vai todo? Ben, por aquí todo ben. Veña, contame como foi esa operación de ciruxía que ias facer. Fenomenal. O paciente estivo a piques de morrer pola miña culpa. Pero grazas ao xefe de cirurxías non morreu. Foi unha experiencia moi emocionante, mamá. Para ti ou pro paciente? Para min. Esa che contei que lle salvei a vida a un ser humano. Xa salvaches unha vida. Ai, Seviñas, que alegría me das. Pedro, que o neno salvou unha vida. A súa cando marchou da vila. É quen salvou o rapaz. E a quen lle salvache a vida, filliño? Era de familia coñecida? Era Fran que estaba corando. Ese máis valía que o deixases a corar. Mamá, fixen o xoiño, Son un cacho médico, mamá. Moi ben, Seviñas. Pois a ver se un día destes te deixas ver pola casa, que teño unha dor de pés. Deben de ser os xoanetes. A ver se me podes facer algo. Nos xoanetes? Non, mellor pide cita no podólogo. Chao, má, un bico. Adeus. Fran. Que? En confianza, coñeces algún podólogo barato? Ei! Quen anda aí? Avísolle que o meu home non está, pero eu estou armada e son perigosa. Diego, pero ti non fuches traballar. Dime que non é o que... Pois mira ti que vai ser que sí. Mira ben que podo entrar nun estado de histeria moi, pero que moi descontrolado. Pero segue sendo que sí. Ai, por qué? O baño estaba mal amañado, entrei e... Acabei de desamañalo de todo. Estaba intentando amañalo antes de que espertases. Xa, pois polo barullo que metías nin que estiveses usando explosivos. O baño estaba perfectamente como deixou o fontaneiro. Ajá! Logo non fuches ti! Chamaches un fontaneiro, traidora! Mentíchesme! Home, sí, mentinche. Perdoa, pero... Pero nada. Primeiro, desconfiaches de min. Con razón, non fuches ti quen amañou o baño. E segundo, volvíchesme de las gadoupas e volvíchelo escarallar. Aí sí que che dou a razón. Pero que conste que metín as gadoupas con metodoloxía, porque había unha villa que pingaba, un pouco, sí, un case nada, pero a partir desa pinga imperceptible puiden deducir... Telo bater na man. Que deduces diso? Zapatilla. Sí, Dieguiño, sí. Non hai maneira de que... Non, Dieguiño, non. Vale, vou chamar o seguro e darei parte, pero que quede claro que a reparación estaba mal feita, porque había unha pequenísima goteira que facía un molesto tilín, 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 Pero que tilín, que... Chamos do seguro xa, e que veñen hoxe mesmo, mañana está desfeita. Por fin, o fontaneiro do seguro. Non pode ser. Poder non podía, pero Que? Meteron as mans onde non debían? Pero, a ver, vostede é o fontaneiro das páxinas amarelas, o amigo de Fran, e o que traballa pro seguro. E logo non hai outro fontaneiro na cidade. Mira, velos hainos. Pero polo visto, estou abonado a vostedes. Que cruz, hostia, que cruz. Hola! Hola! Total, que estábamos nun pub e aparece pola porta un tío de 1,80 m, louro e ollos verdes, flipa. E invítame a mí unha cervexa. E claro, acepto a cervexa. Pero cando levamos 2 minutos falando, vai e intenta tocarme o cu. E despois? Despois que? Mandei no paseo. Xa. Claro, como os 5 últimos das túas 5 últimas saídas. A ver se te vas a estar poñendo demasiado exixente, Ai! En fin,
Ti, tranquila. Esa ainda moi nova. Tes toda a vida para topar o tío este do test. Pero, se eses test son contos, todo o mundo sabe que os fan 4 bolseiros no seu tempo libre. Pero non dicías que eran expertos psicólogos. Pero se dixeno para molar, Fran. Bo, xa non se pode unha fiar nin de revistas. Marcho. Teño ganas de dar un baño como Deus manda. Chao. Pero que che pasou, Sebas? Non, agora non, que quero darme un baño. Mañá contamos de Sebas, vale? Chao. Chao. Podes saber onde vives? Funo buscar ao chollo. Que tiveches que probar esta vez? Salva vida. Conseguínlle o chollo, 60 euros nada menos. Tiveno que probar mar aberto. E non funcionaba. 10 metros para baixo. O chisme pesaba máis que a sebas e case afoga. A auga estaba congelada. E vai afectarme a miña máquina de facer sebastozoide. Sebas, déjate no sofá, vale? Vou por algo quente. Eu vou por unha manta, non te moves daqui, Ei, Sebas, estás máis cómodo aí? Ai, me duro é traballar. Sabes o mellor para isto? A calor humana. Calor humana? Fran, que levas no peto? Mellor cambio de baño. Eu se quere polo mesmo prezo... Mira, Sebas, a vida de Fran depende de ti. Que fago? Non... se sei! A manobra de Heimlich! A manobra de Heimlich! A manobra de Hamlet! A manobra de Hamlet! A manobra de Hamlet! Hamlet! Estou acabado. Non sei cara onde va... A la sombra de los ríos! Mellor cambio de baño. Eu se quere polo mesmo prezo... Vai, falta que coqui coca. Sabes, estás mellor? Tampouco é para tanto, non? Fran! Fran, Que tes aí? Que cousa boa! Tú! Se obxecto si saiu expulsado, fodímola! Xa non teño que facer traqueotomía de urxencia. Non quere lo coitelo? Pero fareina igualmente, porque me pagan. Non pode ser. Pero mira que feo, carallo. Non pode ser. Poder non... Non pode ser, non. Pois parece que non pode ser, Que cruz, hostia, que cruz.